Ola, meu nome é Tareixa e teño unha tenda taller de artesanía de Galicia e ilustración e moda sostible. Nós facemos parte das cousas e o resto, a gran maioría, está feita por compañeiros. Eu son interiorista, traballei toda a vida en estudios de arquitectura e tiven un estudio propio. Cando veu a crisis, pois o estudio petou e tiven que buscarme a vida. A mí sempre me gustou pintar. Entón, empecei, meu compañeiro, que tamén se dedicaba a construcción máis eu, empezamos pintando camisetas de nenas con unhas bonecas que se lle cambiaban os vestidiños, ata que decidimos montar unha tenda. Empezamos cunha tenda moi pequena na mesma rúa, na calle San Román, abaixo de todo. Logo montamos unha pegadiña a primeira, xa máis dedicada á cerámica e á ilustración. Dende marzo estamos un pouquiño máis arriba, no número 10, e xuntamos as dúas tendas. Ao principio foi un pouco duro, eu tiña moi pouquiñas cousas e casi vendía soamente o que facía eu. Entón era bastante complicado. Pouco a pouco a xente empezou a empatizar ca artesanía, ca tenda, empecé a traer máis cousas e pouco a pouco fun crecendo. E a min foime ben, o sea, non teño queixa, pero tamén foron 9 anos de curre continuo. A tenda taller chámase Las Tareixas e está na rúa San Román, a rúa máis bonita de toda Pontevedra, e no número 10. Estades todos invitados a vir, por suposto, e a descubrir as cousas tan bonitísimas que hai.